Só cumpríronse 3 edicións, pero a carreira pedestre do Anllóns, que como cada ano organiza o Club Deportivo Os Muditos de Carballo, consolidouse e ao grande. Na proba resistouse todo un récord de participación. Preto de 500 corredores entre todas as categorías participaron nesta terceira edición que tiña como novidade a ampliación do circuito en case 2 km con respecto ás edicións anteriores. Xente vida de moitas partes da xeografía galega como Miguel Rey, que veu gozar do percorrido. Son Miguel Rey do Club Atletismo Noia e acercámonos hoxe aquí a Carballo para disfrutar dun entorno maravilloso a carón do río Anllóns, gracias ao Club Os Muditos, que organizaron unha carreira espléndida, con gran participación. A primeira das probas arrancou sobre as 4:30 da tarde. Era a proba raíña coa participación dos xuvenís, juniors, promesa, seniors e veteranos. Tiveron que completar un trazado de casi 8 km, unha distancia algo superior á cuberta o ano pasado. A organización ampliou o percorrido coa inclusión dun tramo da senda do Bosque do Anllóns. Foi, segundo apuntou Andrés Eirís, corredor e integrante do club coordinador, un trazado sinxelo que se caracterizou pola súa facilidade. Segundo sinala, aos corredores veulles moi ben porque non choveu, porque o chan estaba duro e facilitaba o ritmo da carreira. No que respecta aos gañadores, na masculina absoluta venceu Nicolás Domínguez García do CAI Gran Canaria cun rexistro de 26:47, seguido a 10 segundos de Javier Tourís do Atletismo Sada, sendo terceiro o local do Club Os Muditos Javier Seoane. O gañador coméntanos a súa experiencia. Boas tardes, aquí estamos en Carballo, son Nicolás Domínguez do equipo HPS e bueno, é a segunda vez que corro aquí esta carreira en Carballo. Esperamos que se siga facendo porque é un dos recorridos máis fermosos que hai aquí nos redores. Nina gañou con suma autoridade Vanessa Lafuente Varela, con 30:16, chegando a 18 da xeral, e que se mostraba encantada coa súa participación en Carballo. Completaron o podium Raquel Vázquez do Sada e Marinela Mayo. Ola, son Vanessa Lafuente Varela, hoxe participei aquí para rematar o ano correndo no meu pobo, nunha carreira moi boa, unha tarde estupenda para poder correr. Atravesei a meta sendo a primeira gañadora na miña categoría en absoluta e estou super contenta de rematar o ano correndo no meu pobo e sendo a gañadora. Gustoume moito o circuito, é un pouco distinto ao do ano pasado, con 2 km máis, pero moi ben, moi levadeiro e moi bonito. Disfrutei sobre todo, disfrutei a carreira e moi contenta de rematar así o ano. Posteriormente entraron en liza os cadetes, infantís, alevins, benxamins, distribuídos en dúas carreiras con distintas distancias. Y este circuito fue al principio fácil y después al final un poco más fuerte. Los rivales fueron buenos, me costó ganarles un poco. Mi compañero Diego Martínez me tiró mucho un poco ahí, pero estoy contento por el circuito. A atleta local, Ana García, foi a gañadora da categoría cadete feminina. Hola, son Ana García de Atletismo Carballo e acabo de correr na carreira pedestre de aquí de Carballo organizada polo Club Os Muditos. A verdade é que acompaña moi ben o tempo, sen embargo, ano pasado chovía e daquela está moi boa tarde. O recorrido estuvo genial, paseino moi ben e ademais o paisaxe do bosque é digno de ver. Aquí acompáñame Elena Carreira, que é do Club do Olimpia, que deu segunda. Os pitufos puxeron a guinda final a esta festa. Ao finalizar a proba, os corredores poideron gozar dun bo chocolate quente antes de proceder á organización á entrega de premios, acto que se celebrou no interior do pabillón Vila de Noia.